Boa tarde. Retomamos coas xornadas da illa de San Simón nesta mesa reservada para investigadores e doutorandos. Si antes de nada un pouco adiantar o que foi o libro das anteriores xornadas, onde se resumen un pouco as distintas investigacións e as distintas ponencias dos que participaron. Economía de la cultura y la comunicación en la era digital, un libro coordinado por Fernando Salgado e Valentín Alejandro, tamén organizador das xornadas, e que esperemos que académicamente vos sirva a todos, falando claro e pronto, que podades citalo, facerlle as convenientes reseñas e demais, non? Temos unha mesa bastante amplia, son 11 ponentes. Inicialmente teríamos 15 minutos por ponentes, pero se agradece, incluso tamén tendo en conta que moitos traedes presentacións e apoios, pois brevidade, en torno a 12, 13 minutos eu vos avisarei para que vayades rematando. Vou a seguir a orden dos ponentes no programa, o cual simplemente é a orden lóxica do propio programa. Quer decir, cando decía mesas de doutorandos, pois hai, por exemplo, dúas persoas da Universidade da Coruña, recentemente doutoras xa, Magdalena Rodríguez e Clide Rodríguez, que xa son doutoras. Entón, eu non sei se por eso que as deixamos para o final, agradecemos a cortesía e o tempo de espera. O resto, pois, máis ou menos son doutorandos, algúns investigadores vencellados tamén a distintos departamentos, e algúns xa como docentes tamén, como profesores asociados, axudantes, profesores invitados. En todo caso, farei unha breve presentación de cada un deles, iránse sentando á miña dereita. Comenzamos por Mónica López, da Universidade de Santiago de Compostela. Diríxelle a tesis o profesor Francisco Campos, e aquí presente tamén membro da organización, e ela nos vai a falar do crowdfunding na industria do cine. Adiante todo o teu tempo e moitas gracias. Vale, gracias a ti. Bueno, pues yo, como acaba de indicar el profesor, voy a hablar un poco sobre el tema que estoy investigando, que es el crowdfunding. Lo que pasa es que yo lo estoy enfocando desde el punto de vista de la industria cinematográfica. El crowdfunding es una nueva estrategia de financiación, o bueno, no tan nueva, pero sí es verdad que con el advenimiento de Internet y con el desarrollo tecnológico en general, ha cobrado mucho más interés últimamente, ¿no? Voy a empezar por definir el término, y la definición más básica es la propia traducción, es un término anglosajón que viene a significar algo así como financiación a través de una multitud, es decir, financiación colectiva, que es como lo conocemos aquí, es decir, lo conocemos como crowdfunding, pero también utilizamos financiación colectiva para referirnos a lo mismo. De una manera un poquito más completa, podemos decir que el crowdfunding consiste en una fórmula basada en la creación de una convocatoria abierta a la financiación de un proyecto a partir del capital de muchas personas. Se organiza normalmente siempre desde un mínimo de inversión y casi siempre con Internet como base de operaciones. El retorno se canaliza a través de recompensas que pueden ir desde el certificado de productor en los títulos de crédito hasta la participación proporcional en los beneficios. Es decir, el usuario participa con aportaciones económicas, pero en contrapartida recibe unas recompensas que van a ser mejores en función, evidentemente, de cuanto mejor sea la aportación. En cuanto al tipo de proyectos, e insisto que estoy hablando desde el punto de vista cinematográfico, que se pueden acoger a esta estrategia, son múltiples en formato, en género y en finalidad. Sí cabe decir que desde el punto de vista del presupuesto se trata de una estrategia que va dirigida fundamentalmente a pequeños y a medianos proyectos, con alguna excepción. Que no quiere decir que los presupuestos más tradicionales no se puedan acoger a este tipo de financiación, pero no sirven este tipo de presupuestos para cubrir el total, sino que sería para cubrir una parte del mismo. Luego podemos establecer una clasificación de las dos grandes vías que hay a través de las que se vincula esta estrategia. Una de ellas es, o bien tú como creador montas una plataforma para tu proyecto y a partir de ahí autogestionas la financiación,
O bien, la otra vía es recurrir a plataformas especializadas que, bueno, se están convirtiendo en un nuevo modelo de negocio, que no son en absoluto excluyentes. De hecho, hay muchos proyectos que en un principio lanzan su propia plataforma, pero después, por X razones, pues recurren a plataformas especializadas. En cuanto a proyectos que han creado su propia plataforma, yo pongo aquí algún ejemplo. A nivel internacional, Iron Sky, que es una película de largo alcance porque tiene un presupuesto importante. El Cosmonauta, que han sido los pioneros aquí en nuestro país y que están muy a puntito de estrenar su película y que han logrado a través de crowdfunding casi 200.000 euros de financiación. Y luego menciono también The Age of Stupid, que es un poco el referente porque ha sido un documental que se estrenó en el 2008 y que es un ejemplo de éxito, que ha utilizado esta vía de financiación. Necesitaban 700.000 libras y consiguieron casi 1 millón, y aparte, bueno, se estrenó en más de 60 países, se tradujo a no sé cuántos idiomas, tenían miles y miles de seguidores en las redes sociales. Dicen que fue vista por 250 millones de personas, o sea que realmente es un ejemplo de éxito. Bueno, esta estrategia, evidentemente, teniendo en cuenta que es una estrategia de financiación, sirve fundamentalmente para captar fondos, pero sí es cierto que presenta otro tipo de beneficios externos, como pueden ser, pues, que te sirve como creador para generar tu propia audiencia, te sirve también para promocionar el proyecto, o bien simplemente como testeo de la idea. Es decir, tú lanzas al crowdfunding tu proyecto, si consigues un número de seguidores importante, si el dinero que necesitas lo haces, si no lo consigues, pues a lo mejor es pues no llevar a cabo el proyecto. Luego te puede servir también, es decir, si tú consigues un número importante de seguidores, puede servir como reclamo para atraer inversores privados, o se puede utilizar en una fase de inicio de desarrollo del proyecto para luego posteriormente acceder a otras vías de financiación. Es decir, que no hay incompatibilidad entre esta estrategia de financiación y las vías de financiación más tradicionales. En esta estrategia, los proyectos que utilizan esta estrategia de financiación, bueno, hay un cambio total y absoluto de roles. El creador se convierte directamente en gestor de financiación y el usuario pasa a ser, pues, una especie de coproductor. Se establece una comunicación directa entre ambos extremos, entre el núcleo creativo y los usuarios, y hay una comunicación normalmente muy fluida. Es recomendable de que haya una transparencia total y absoluta, es decir, que tú les has de contar lo bueno, pero también les has de contar lo malo, porque al fin y al cabo son los que te están pagando tu proyecto. Y bueno, aparte de presentar beneficios, también hay aspectos negativos. Es una estrategia que obliga a estar muy orientado hacia ella, por tanto, si se extiende en el tiempo, puede desgastar. Y otro aspecto negativo es precisamente ese, que se alargue mucho en el tiempo, porque, bueno, lo que hoy es noticia en la red, pues mañana puede ser historia. En cuanto a la otra vía de financiación, a través de plataformas especializadas, es decir, que en este momento se contabilizan más de 500 en el mundo, y yo en España he contabilizado 19, pero sí es cierto que es difícil hacer una enumeración exhaustiva, porque de la misma manera que considero que hay nicho para ellas, bueno, hay algunas que nacen y se establecen, pero otras, según nacen, pues acaban muriendo, vamos. Hay dos tipos de plataformas, las generalistas, es decir, aquellas que apoyan todo tipo de proyectos, y luego las hay especializadas en un determinado campo, es decir, hay plataformas para la música, plataformas para el cine, plataformas de crowdfunding para proyectos sociales, proyectos educacionales y un largo etcétera. Estas plataformas funcionan como puente entre el creador y la comunidad de seguidores, y su principal misión es gestionar la financiación de los proyectos. Lo que sí dicen los fundadores de las plataformas es que ellas no son escaparates, donde el creador cuelga su plataforma, su proyecto, perdón, y a partir de ahí la gente está esperando ansiosa para contribuir en los proyectos. Es más, ellos dicen que el crowdfunding es financiación más promoción, y recomiendan que antes de lanzarte a financiar tu proyecto a través de crowdfunding, que es recomendable el que tú te creas una comunidad de seguidores, ¿no? Recomiendan también hacer una buena campaña de promoción y luego el ser generosos con las recompensas. Es decir, si tú pides aportaciones de 20 euros y a cambio les vas a dar un DVD de la película,
pero realmente en el mercado están a 12 euros, bueno, pues les estás estafando y es lo que ellos recomiendan que no hagas. En cuanto a las características así comunes a todas las plataformas, yo destaco que son plataformas que cobran una comisión por realizar este trabajo de gestión de financiación y estas comisiones oscilan entre el 4%, las que menos se quedan, y el 9%. En la mayoría de los casos el pago no se hace efectivo hasta que se alcance el objetivo, es decir, que el usuario lo que hace es un compromiso de pago y este pago se hace efectivo únicamente si el proyecto alcanza el objetivo. Si no, bueno, pues ese dinero no ha dejado de ser del usuario en ningún momento. Establecen plazos, el mínimo suele ser de 40 días y luego no he puesto un máximo porque hay plataformas que ofrecen la posibilidad al creador de que sean ellos los que establezcan el plazo que consideren oportuno. Y normalmente las aportaciones del usuario se realizan a través de las propias plataformas o bien a través de tarjeta de crédito o por PayPal. He puesto algún ejemplo de las que considero principales plataformas internacionales, pues Kickstarter, Indiegogo, ULL, Celebant, que es una de música, Ideame. Y me gustaría comentar 4 cosas con respecto a Kickstarter, que es la que en este momento está funcionando mejor y la que más proyectos ha conseguido financiar. Esta es una plataforma norteamericana que se fundó en el 2009, o sea que no hace tanto, y a pesar de eso es una de las pioneras. Es una plataforma generalista, es decir, admite todo tipo de proyectos, pero en este caso es solo para residentes de Estados Unidos, aunque lo que sí admiten es que se apoye desde cualquier parte del mundo. Ellos se quedan con una comisión del 5%, lo que comentaba antes, en este caso siempre y cuando el proyecto alcance su objetivo de recaudación, y tiene una tasa de éxito muy elevada. Casi la mitad de los proyectos que se cuelgan en esta plataforma consiste en lograr, alcanzar el objetivo. Luego ellos hablan de una curva de recaudación, con 3 puntos, que si se alcanzan estos 3 puntos, y además dicen que lo pueden demostrar estadísticamente, se consigue el éxito. Que dicen que es importante que en la primera parte del plazo se consiga el 30% del objetivo, al llegar al Ecuador el 70% y antes de la última semana el 90%. Si se dan estos 3 puntos, éxito garantizado. Hasta el momento, en estos 3 años, han recaudado 250 millones de dólares, que yo considero que es una cantidad importante, para financiar 24.000 proyectos. Estoy hablando en general, de proyectos en general. Y han sido 2 millones de personas las que han respaldado estos proyectos, lo cual quiere decir que es una plataforma con un tráfico de usuarios importante. La media dicen que es de 71 dólares, la media aportada por usuario, sin embargo la cantidad más común es de 25 dólares. Las áreas con más proyectos financiados, pues curiosamente son la de cine y luego también la de música. Y las cifras de este año pasado, del 2011, han financiado o se han triplicado las del año anterior, lo cual quiere decir que sí, que lo que comentaba antes se está convirtiendo en un modelo de negocio importante porque van en una línea totalmente ascendente. En cuanto al cine, en el año 2011 consiguieron recaudar 32 millones de dólares para financiar 3.000 proyectos, que a mí me parece una cifra considerable. Otro dato a destacar con respecto al cine: en el último Festival de Sundance, que es uno de los más importantes a nivel cine independiente, el 10% de las películas que participaban, un total de 17, habían logrado viabilidad a través de esta plataforma, lo cual quiere decir que casi está actuando como un estudio de cine. Luego, pues, otro dato curioso: una película, Indie Game The Movie, fue elegida por Scott Rudin y HBO para hacer una serie a partir de esta película, que es una película sobre desarrolladores de videojuegos, y lo destaco porque, quiero decir, es una estrategia que de la misma manera que te vale para conseguir dinero, te puede valer para conseguir este tipo de cosas, o sea que tiene pues esos beneficios añadidos que comentaba yo anteriormente. Luego, extrapolando el tema a otras áreas, y lo quiero decir porque me parecen, pues mencionar, porque me parecen 2 casos dignos de mencionar, además los vi el otro día porque son muy recientes. Yo al principio comentaba que es una estrategia que sirve para financiar fundamentalmente proyectos con presupuestos bajos o medios. Sin embargo, hay algunos que se convierten en proyectos virales que, bueno,
no sé por qué motivo, corren a la velocidad de la luz por la red y de repente consiguen un nivel de recaudación que directamente los convierte en macroproyectos. Y me pareció muy curioso este caso, porque además se trata de una empresa, unos chicos muy jóvenes que estaban diseñando unos relojes inteligentes que conectados a un terminal telefónico, pues tienen la posibilidad de instalar un montón de aplicaciones y necesitaban $100.000, ¿no? Abrieron su proyecto en esta plataforma y cerraron en 40 días, que es el plazo que te da la plataforma, el proyecto, la campaña promocional, habiendo conseguido $10 millones, que es una cantidad muy considerable. Y tenían más de 60.000 pedidos, y no solo eso, sino que es que se cerró la campaña y luego a través de su red siguieron recibiendo pedidos y pedidos y pedidos. Ahora lo que sí tienen que producir estos miles de relojes, pero bueno. Y luego otro caso también así de recaudación importante es el desarrollo de un videojuego de un famoso desarrollador de videojuegos, Tim Schafer, que decidió lanzar una campaña también para conseguir dinero para financiar el desarrollo de su último videojuego, y pedía $400.000 y en 24 horas había conseguido $1 millón y cerró la campaña pues con casi $3,5 millones. Por tanto, es una estrategia que está demostrando que sí funciona. Otra plataforma también de carácter internacional, y me gustaría comentar también dos cositas porque funciona de manera un poquito diferente a la que acabo de comentar, es Indiegogo, que es otra de las pioneras. En este caso es norteamericana también generalista, admite todo tipo de proyectos y además está abierta a proyectos de cualquier parte del mundo. Esta ha conseguido lograr financiar más de 15.000 proyectos de 200 países diferentes. Y la diferencia con respecto al anterior es que contempla dos tipos de financiación diferentes. Uno al que denominan flexible funding, que en este caso es que si el proyecto alcanza el objetivo de financiación, de recaudación, se quedan con un 4%, y si no lo alcanza, se quedan con un 9% y el resto para el creador. Esto dicen que es una manera de incentivarlos a poner precios razonables y a realizar buenas promociones. En cuanto a las plataformas que tenemos aquí en España, son mucho más recientes, entonces las cifras no tienen nada que ver con las americanas. Es cierto que además juegan un marco mucho más complejo debido a que aquí somos bastante menos proclives a la donación y además hay acceso a cantidad de contenidos gratuitos. De todas maneras, también las tenemos de todos tipos, ¿no? Las generalistas, hay una plataforma Goteo que se abrió recientemente que es para proyectos que fomentan el procomún, las tenemos de música, de cine, de libros. Comentar dos cositas también con respecto a las dos más importantes, que son las más veteranas, y pese a ser las más veteranas, pues no llevan mucho más de un año abiertas. Funcionan de manera muy parecida a la de Kickstarter, acogen todo tipo de proyectos, son generalistas y también se quedan con una comisión de un 5%, siempre y cuando se alcance el objetivo, insisto. Establecen el mismo plazo de 40 días. Y hasta el momento, por comparar un poco las cifras, en el área cinematográfica, por ejemplo, Berkami tiene 228 proyectos entre los abiertos y los que ha conseguido financiar. Y los proyectos van con presupuestos que oscilan desde los 650 euros, los más bajos, hasta, en este caso, 20.000, la película de mayor presupuesto. Y la otra, Lánzanos, muy similar a la de Berkami, también se quedan con un 5%, pero en este caso la diferencia es que el plazo para financiar el proyecto lo establece el propio creador, no lo establece la plataforma. Y en este caso, en el área cinematográfica, los proyectos oscilan en cuanto a presupuesto desde los 700 euros el cortometraje que menos dinero necesitaba hasta 131.000 euros recaudados por El Cosmonauta, que era un proyecto que había abierto su propia plataforma, pero en un momento dado necesitó tirar de una plataforma especializada y le fue bien porque en pocos días consiguió esa cantidad de dinero. Ya para terminar, comentar en cuanto a aspectos legales que es importante establecer contratos entre el usuario y el inversor para que queden claras las condiciones y luego que tiene que haber un compromiso para realizar el proyecto. De todas maneras, este aspecto queda estrictamente recogido en cualquier plataforma de las de crowdfunding. Y en cuanto a las futuras líneas de investigación, destacar dos que a mí me parece, bueno, quedan abiertas muchas porque es un tema muy poco investigado.
Pero a mí me parece muy interesante estudiar primero, con respecto al usuario, cuáles son las motivaciones que les llevan a ellos a participar en este tipo de proyectos, eso por un lado, y luego por otro lado determinar si estas películas que se financian a través del crowdfunding van a crear su propio circuito cultural o por el contrario van a acceder a los circuitos de explotación comercial. Y me parece interesante determinar esto porque tienen un ciclo económico muy diferente al ciclo económico clásico, es decir, en el ciclo económico clásico hay una inversión y luego se espera el retorno, sobre todo a partir de la distribución y la exhibición. Sin embargo, en proyectos que utilizan esta estrategia parece que están más preocupados por recaudar durante el proceso de producción que luego de la propia rentabilidad. Y nada más. Muy bien, muchas gracias, Mónica. Pasamos, voy preparando a presentación Doris Fernández. Gracias, Mónica, sobre todo por estas esperanzas de financiación para o mundo da comunicación. Pensábamos que o único que existía nestes tempos era Eurovegas, pero parece que hai máis cousas. O traballo de Doris Fernández é sobre sistemas europeos de incentivos públicos á prensa. O seu director de tese tamén o profesor Francisco Campos, e ela é licenciada pola Universidade de Santiago de Compostela. Adiante. Bueno, moitísimas gracias. Efectivamente, eu voulles falar sobre sistemas europeos de incentivos públicos á prensa. Teño que puntualizar que aínda non comecei a tese, acabo de terminar o meu traballo de fin de máster, que versa precisamente sobre isto e é precisamente o que lles vou a contar. É un traballo que ven de presentarse en xuño deste ano. Como ven aí, pois titúlase Aproximación a la evolución de las ayudas a la prensa en Europa 2007-2012, los casos de Dinamarca, España, Francia e Reino Unido. Co cal, a miña investigación centrase solamente sobre eses 4 países. O obxectivo deste traballo era coñecer cal era a situación das axudas á prensa en Europa e, sobre todo, os cambios que estas axudas teñen sufrido como consecuencia da crise económica, de aí que se elixira o período de 2007-2012. Como me dixeron que tiña que ser moi breve, non vou a poder abordar todas as cuestións, evidentemente, pero, bueno, simplemente para darlles unha idea, a motivación que me levou a escoller este tema é a crise estrutural que a prensa está vivindo actualmente, que xa leva bastantes anos estando aí, e que neste contexto de crise económica xeralizada se viu agudizada. Polo tanto, vimos ou detectamos que había unha preocupación importante polo que isto podería supor para o pluralismo. Neste sentido, tamén detectamos que había unha demanda inxente de solucións por parte de diferentes axentes sociais, non solamente por parte dos editores, pero tamén, como veremos máis adiante no caso de Reino Unido, por exemplo, no caso de determinados colectivos sociais que reclaman algún tipo de resposta por parte das institucións públicas para garantir uns niveis mínimos de pluralismo na prensa escrita. Tamén queríamos ver en que medida os cambios que están a sufrir nas políticas xerais, nas políticas económicas, estaban a traducirse en cambios nas políticas de comunicación e de que forma afectaban a prensa, porque estamos a ver moitos cambios no audiovisual e queríamos saber que pasaba ca prensa escrita e determinar se existían patróns de comportamento comuns, tendo en conta, obviamente, as especificidades de cada mercado. Como fixemos este traballo? Aínda que pode parecer unha presentación un tanto académica, porque vamos a falar, voulles falar un pouco desta metodoloxía, é importante para entender cal é o contexto. A metodoloxía deste traballo ten moitas limitacións porque a cuestión en sí caracterízase por unha ausencia de transparencia moi importante. Cando falamos de axudas e cando falamos de axudas públicas, os medios de comunicación é complicado atopar información e información que ademais sexa fiable, e máis cando tentamos buscar en diferentes países e facer unha comparación, porque os criterios metodolóxicos todavía non están asentados e non nos permiten tirar conclusións rotundas ao respecto. Entón, neste sentido, as fontes que se utilizaron foron a información pública disponible na rede sobre esta cuestión, que non é moita. Obviamente, bibliografía académica ao respecto, menciono aquí modelos de sistemas de axudas porque
para poder facer unha comparación, partir, digamos, dunha base común, utilizamos unha clasificación de modelos que existe dende o ano 2004, feita polos doutores Halling e Mancini, que, bueno, falan de que hai 3 tipos de patróns de modelos de financiamento público á prensa, de financiamento público, de axuda, de subvención. E a partir de aí, pois, eliximos os países da mostra, que son Dinamarca, que responde a un tipo de modelo, Francia, que responde a outro, e máis Reino Unido, e introducimos o caso de España por ser tamén o caso doméstico. E ademais disto complementamos esa análise cuantitativa, ese traballo de campo, cun cuestionario que se fixo a 4 expertos internacionais sobre esta cuestión, que son estas persoas que ven na pantalla. Ben, que foi o que atopamos? Como teño que ser breve, voume ir directamente ás hipótesis para que vostedes comprendan un pouco que foi o que realmente atopamos ao comenzar esta investigación. A primeira hipótese que mantiñamos eran que os 3 modelos, estes dos que acabo de falar, aínda se mantiñan nos países europeos, estes modelos tradicionais de axuda á prensa. Puñamos aí sí con reservas. Por que con reservas? É certo que aínda se manteñen eses esquemas tradicionais de acordo coa tradición política de cada país, pero os autores da clasificación, os doutores Halling e Mancini, apuntaban que había unha converxencia cara ao modelo liberal, é dicir, que as axudas estaban abocadas a desaparecer. Constatamos que isto non é así. Hai un proceso importante de cambio nas políticas de comunicación, e isto lévanos á segunda hipótese, pero as axudas non están a desaparecer, en contra do que pudera parecer. Si tomamos como referencia a España, sí, porque o caso de España é bastante particular, é un país no que non existen apenas axudas á prensa directas, existen axudas indirectas, como é o IVA reducido, o 4% e demais, pero, bueno, ademais as axudas están repartidas nas distintas comunidades autónomas e non hai unha política nacional ao respecto. Sí que hai nos outros países, como son, por exemplo, Dinamarca e Francia, e aí constatamos que nos últimos anos, dende 2007 ata a actualidade, especialmente a partir de 2009, houve un incremento, no caso de Francia, por exemplo, do orzamento destinado ás axudas. Para este ano 2012 prevíase que o orzamento ibase a incrementar nun 0,9%. No caso de Dinamarca, os datos non amosaban que houbera un aumento cuantitativo, pero sí unha diversificación das axudas, é dicir, non están desaparecendo, estánse a transformar e están a enfrontar os novos problemas que a crise presenta. A terceira hipótese que plantexábamos era que as axudas siguen a apoiar os modelos de negocio tradicionais, e esta hipótese non se cumpliu. É certo que siguen existindo moitas axudas destinadas a financiar o que é o soporte, especialmente a distribución, é dicir, o modelo de producción da información tradicional, pero a tendencia é a que desaparezan a favor de outro tipo de medidas máis centradas no que é a esencia do contido, aínda que sexa de forma indirecta, como menciona aí, axudas a formación e contratación de xornalistas, e axudas para o fomento da lectura de prensa e demais. De feito, no caso de Dinamarca, por exemplo, creouse un consello que estaba destinado precisamente a reflexionar sobre esta cuestión e a propoñer un novo modelo de axudas. E o que determinou este Consello é que as axudas non podían seguir centradas no soporte físico, non podían seguir subvencionando a distribución, pagando as taxas ferroviarias e demais, sino que tiñas que estar centradas na calidade da produción dos contidos. Por último, falábamos de que as axudas á prensa actuais pensábamos que non se dirixían a promocionar novas fórmulas de negocio, e esta hipótese cumpliuse. Malia que é certo que hai axudas que están surdindo que están destinadas de algún xeito á modernización tecnolóxica, nos o que buscábamos aquí era ver si efectivamente en algún destes países encontraran unha fórmula para que a prensa escrita, atopara o seu lugar en internet, e si esa fórmula estaba sendo apoiada polo sector público. Como digo, non atopamos ningún exemplo disto. Con respecto ao cuestionario dos expertos, que utilizamos un pouco como non sei como explicarlo, un pouco para ver en que medida se correspondía a súa opinión co que nos atopáramos nos resultados. É unha lástima porque poderíamos ir vendo os resultados de todas as preguntas, pero isto levaríanos unha eternidade,
e a grandes rasgos o que podemos decir é que eles daban unha serie de claves na que a maioría, e aquí puxen sobre todo as máis representativas. O que viñan a dicir é que, bueno, non hai un consenso específico, pero a prensa, que era unha das preguntas que lles facían, non está abocada a desaparecer. A prensa escrita, impresa, segundo eles. En todo caso, se contempla que, bueno, esa desaparición podría ocorrer pois, no longo prazo, en 20 anos ou máis, que era a opción que se lles daba. En segundo lugar, tamén, bueno, pois falaban de que todos consideraban que a concesión de axudas era un bo instrumento, un instrumento eficaz para garantir o pluralismo. Bueno, neste caso, pois mencionaban con especial fincapé o feito de que se necesita medidas que garanten a transparencia e, sobre todo, medidas que fomenten a evaluación final, a avaliación da eficacia das axudas que se outorgan. Isto vai directamente relacionado co feito de que eles consideran que as autoridades mediáticas independentes son unha boa forma de traballar por esa transparencia e esa vontade de evaluación, pero é certo que, bueno, por exemplo, no caso español acabamos de paralizar a creación do CEMA, que, aínda que estaba vencellado ao eido audiovisual, sí que nos podería dar pois algo de esperanza nesta liña. Tamén comentaban pois que unha das preguntas era se as axudas foran parte da causa da crise estructural da prensa. Todos dicían que non, coincidían en que non eran a causa, pero sí que algúns dos expertos dicían que puideron enmascarar de algún xeito os problemas que xa existían e retrasar as solucións. Un retraso que pode ser mortal, porque claro, agora xuntouse a crise estructural ca crise económica e agora é moito máis difícil atopar recursos para poder efectuar esa transformación. E todos estaban de acordo en que é absolutamente preciso poñer límites á concentración mediática, malia que o proceso que estamos a vivir actualmente é precisamente o contrario. Ben, así xa para rematar, xa digo que igual me pasei recortando información, pero bueno, penso que tampouco é o momento de... porque, bueno, a análise fixose país por país e hai datos moi interesantes, pero, bueno, que lles interesa a vostedes, quizáis, é, bueno, saber que as axudas centradas no contido son ou deberían ser o futuro, iso foi o que determinados e que non se pode continuar financiando ou subvencionando o soporte físico, que necesitamos, e esta era unha parte interesante da investigación, que se necesita un consenso sobre a medición de audiencias en internet para poder avanzar, e tamén sobre as cuestións de copyright digital e de dereitos de autor, para poder apostar por modelos de negocio que funcionen, porque claro, agora mesmo, pois, sen ter datos fiables, ningún xornal estáse, digamos, lanzando a esta cuestión. Aquí, bueno, creo que algún compañero vai falar ou mencionar, alo menos, os sistemas de pagamento, de paywall e todo isto, pero esa non é solamente a solución da prensa en digital, porque, bueno, eso sería como dicir que a prensa escrita se financia coa venta ao número, a solución está realmente no tema dos anunciantes e demais. Entón, bueno, pois por aí, nese sentido, España deu un paso importante, porque este ano, pois, a asociación de, bueno, a prensa española puxose de acordo e encargaron a medición de audiencias a unha nova empresa, Comscore. Bueno, polo menos é un paso, porque con ese consenso, digamos que partimos todos da mesma base para poder negociar a publicidade cos anunciantes en internet e ver como funciona. Tamén determinamos que, bueno, obviamente é necesario buscar alianzas e sinerxias con outras plataformas e canais de distribución na rede. E aquí menciono o caso dos agregadores de contido, porque tanto a EMPA, que é a Asociación Europea de Editores de Diarios, como a EDE, que é a española, veñen reclamando constantemente que se penalice a estes agregadores de contidos en internet porque utilizan contido que foi producido por os xornais e que eles estánse beneficiando desta cuestión sin pagar un céntimo. Mais que penalizalos, que non vou a entrar a valorar se teñen que pagar un imposto por iso, o que habería que buscar sinerxias e alianzas, porque eles son a porta de entrada cara aos propios contidos na rede e bueno, parece que o camiño lóxico sería ese.
Bueno, necesitamos pois iso, traballar por unha maior transparencia nese sentido. Pois en España viuse de presentar uns meses un anteproxecto de lei de transparencia, pero, bueno, se un lee ese anteproxecto ve que, malla que en un primeiro momento podería parecer así algo esperanzador, non ten trazas de que vaya a supor un cambio significativo, porque ten un montón de salvedades e de excepcións que non o fan realmente un instrumento moi viable. E necesitamos tamén maior investigación comparada sobre a cuestión, e, bueno, trataremos de solucionar ese tema, sobre todo porque a vontade de non proporcionar transparencia neste tema é moi importante, non? Vendo que a concentración mediática cada vez é maior, o tema da instrumentalización das axudas é realmente grave, porque parece que non, pero a ameaza ao pluralismo estáse vendo claramente nos medios audiovisuais, e parece que os medios impresos, con isto de que parece que van a desaparecer e que están aí un pouco perdidos na súa propia crise, pasa algo desapercibida e tamén importante. Bueno, se hai algunha outra pregunta ao final da sesión, estaría encantada de poder responderes, pero máis ou menos isto é todo. Moi ben, moitas gracias, Doris, gracias tamén por axustarte o tempo. Pasamos á presentación de Tania Fernández, que vaya preparando, e gracias tamén por a perspectiva que nos das das axudas, que nin se crean nin se destruyen, se transforman, non? Por iso siguen ao mellor sendo cecais boa parte da enerxía de algúns medios, non? Ben, damos paso ao traballo de Tania Fernández Lombao sobre a RSC, responsabilidade social corporativa das televisións públicas europeas. E, bueno, decir tamén que unha vez máis o seu director de tesi volve a ser o profesor Campos da Universidade de Santiago de Compostela. Adiante. Ben, efectivamente, vou expoñer o meu tamén traballo fin de máster sobre a responsabilidade social corporativa nas corporacións de radio e televisión públicas da Unión Europea. As motivacións deste traballo están aí sinaladas. Por unha parte, ese gran debate global que se está producindo con respecto a novos conceptos que a toda agora non estaban sendo contemplados desde o mundo empresarial, ou se o facían era máis desguello, como poden ser a reputación, a credibilidade, a confianza, a responsabilidade, a transparencia e a gobernanza. Isto xa non só na forma de aplicación destes conceptos, senón tamén a chegada ás empresas, como se están afrontando. A responsabilidade social corporativa nace relacionado con isto e dá un paso moi importante en moi pouco tempo. No século XX comezouse a desenvolver no ámbito das grandes multinacionais, pero rapidamente adquiriu novos papéis e xa chegou tamén ao ámbito da pequena e da mediana empresa e incluso ao ámbito público, como está sucedendo ahora, sobre todo na primeira década do século XXI, e, polo tanto, tamén as corporacións de radio e televisión públicas. Tamén me parecía moi interesante analizar a responsabilidade social corporativa como dentro dunha dicotomía. Por unha parte, a excesiva instrumentalización política que están tendo os órganos de goberno, digamos, de xestión das corporacións de radio e televisión públicas frente a novas formas de xestionar, como é a gobernanza, esa forma de xestión baseada máis nunha flexibilidade e nun consenso. Entón, podemos entendelo como as dúas vías actuais a afrontar a xestión das empresas. E, por outra parte, tamén é un tema que é interesante analizar porque xa está comezando a haber tamén legislación sobre el, non? Antes de falar dos resultados da miña investigación, quería afondar un pouquiño no que é o propio concepto da responsabilidade social corporativa. Entendémolo como un compromiso voluntario das empresas a desenvolver accións responsables no entorno social, no medio ambiente, na cidadanía concretamente, no ámbito no que desenvolven a súa actividade. Foi un concepto que naceu asociado ás grandes multinacionais porque empezaron a estar cuestionadas polas súas formas de traballar, por non respetar ao mellor en exceso a legislación. Outro concepto que é imprescindible neste estado da cuestión é o de stakeholder. No século XIX e século XX, sobre todo ata a primeira metade, os teóricos apuntaban que a empresa ten que responder ante o socio capitalista, única e exclusivamente, ante aquelas persoas que puxeron o diñeiro. Sen embargo, xa no século XX comeza a haber unha nova percepción. A empresa non solamente ten que responder a quen
aporta o diñeiro, senón que hai moitos outros grupos de interese. Precisamente o concepto stakeholder, que é anglosaxón, ven a referirse a estes grupos de interese que poden ser a propia dirección da empresa, os traballadores, os clientes, neste caso sería a audiencia, tanto a potencial como a real, e a propia sociedade. Os ámbitos da responsabilidade social corporativa, apuntámolos aí, hai distintas opinións, pero en conxunto acaban agrupándose nestes espazos concretos: dereitos humanos, recursos humanos, entorno social, relación cos clientes, audiencia neste caso, proveedores, medio ambiente e tamén ese bo goberno corporativo. Outra vez volvo sobre o concepto da gobernanza, é imprescindible, moi importante, que é ese sistema de xestión baseado na flexibilidade, no consenso. É un concepto que a veces chega a confundirse incluso coa responsabilidade social corporativa, erróneamente, pero incluso chegan a confundirse. E todo isto, a reputación e a credibilidade, van asociadas á responsabilidade social corporativa. Son uns conceptos moito máis subxectivos, moi difíciles de medir, porque responden a percepcións e incluso a emocións dos grupos de interese, pero que son moi importantes. Se non se consigue que esas emocións sexan positivas, o éxito da empresa queda en cuestión. Imos xa ao contexto propiamente dito do ámbito das corporacións de radio e televisión públicas da Unión Europea. Tan só 3 desenvolven accións formalmente entendidas de RSC. Trátase da BBC do Reino Unido, como non podía ser de outro modo, pioneira en casi todo, RTE de Irlanda e ZDF de Alemanha. Lonxe do que puidase parecer, ningunha delas o fai por motivos legais. Neses países hai legislación sobre a RSC, pero aplicado ao ámbito privado. Non hai ningunha lei que as obrigue. De feito, esas leis no ámbito privado tamén as hai en Finlandia, en Suecia, na maior parte dos países, non? Entón, como non están obrigadas por lei e non teñen unha legislación que lles dea as pautas, o máis común é que sigan os dictames de organismos internacionais, como sinalo aí a Unión Europea e a Organización Internacional do Traballo. Hai máis, e sinalo tamén 2 desas recomendacións, hai moitísimas máis, pero o Pacto Global do ano 99 é unha cousiña moi sinxela, son 10 puntos, nun primeiro momento fixeronse 9, relacionados con dereitos humanos, dereitos laborais e medio ambiente. Despois engadiuse un 10º sobre a corrupción. E despois o libro verde, que está máis asociado ao ámbito do medio ambiente. No caso español, a todo agora era así tamén, non había lei. Agora sí, temos a Lei de Economía Sostible aprobada o ano pasado, que obriga as empresas a desenvolver a RSC. Entón, teremos que esperar seguramente a finais deste ano para saber se realmente cumpre o obxectivo que persigue. De todas formas, Radio Televisión Española non publica informes, co cal non desenvolve unha acción cando menos planificada e dentro dunha estrategia, solamente o fan a catalana e a vasca. De feito, teñen recoñecido o seu traballo con premios á calidade incluso. Non expoño aquí as hipóteses do meu traballo, pero si empezo xa un pouquiño coas conclusións. A responsabilidade nas corporacións de radio e televisión públicas da Unión Europea buscan basicamente o beneplácito da sociedade para conseguir o que dicíamos antes, esas percepcións e emocións positivas, credibilidade e reputación. Isto sabémolo porque todas e cada unha das accións desenvolvidas e detalladas nos seus informes anuais, nas súas memorias, van dirixidas a un grupo de interese, moi claramente e xa confirmado por elas mesmas, non? Ademais, isto tamén foi confirmado precisamente pola ZDF alemana a través dun cuestionario con un dos responsables que o recoñeceu sen tapuxos, que é por motivos deste tipo. Ademais, outra cuestión que non lo mostra é a divulgación periódica de memorias. Por unha parte, estás dando información sobre a túa actividade, o que incide na transparencia, e por outra parte, estás demostrando que queres vender algo que fixeches. Isto demostra que un dos obxectivos é precisamente ese, dar unha imaxe cara á sociedade. Debemos sinalar tamén que a día de hoxe non hai tampouco un consenso entre os expertos a hora de determinar se estas empresas deberían levar a cabo accións de RSC, pero estamos vendo que 3 delas, cando menos, sí que o fan. Con respecto aos ámbitos, hai algunha diferencia entre as 3?
pero ao final inciden todas no mismo. A ZDF alemá, entorno social, ten inmensa cantidade de programas de atención social, educación e cultura, sobre todo, e o cadro de persoal insisten moitísimo en políticas de conciliación de vida laboral e familiar. E, bueno, un dato que destaca é que a súa plantilla está formada por moitas máis mulleres que homes e con grandes posibilidades de conciliación precisamente deso da vida laboral e familiar. No caso da RT irlandesa, céntranse moitísimo no cadro de persoal, na súa propia plantilla. De feito, un dato que apuntamos aí foi a primeira empresa do Estado en instalar gardería nas súas instalacións, por exemplo. Con respecto ao medio ambiente, o medio ambiente sempre é o campo que lles dá pé a presentar cifras máis impactantes, digamos, non? Pois neste caso, por exemplo, en reciclaxe dun 68% dos residuos xerados. A BBC británica, pola súa parte, incide no medio ambiente. Un dato moi curioso, pois, por exemplo, reutilizan as augas pluviais da súa propia sede para ter auga, algo que, bueno, pois de gran intelixencia que seguramente moitas outras empresas non pensaron facer. E despois o entorno social. Realmente o caso da BBC é o máis espectacular de todos. Esta empresa conta con 4 organizacións benéficas propias que funcionan de forma independente e, por exemplo, unha delas é de carácter internacional, únicamente acude a emerxencias sociais. Por exemplo, o caso do terremoto de Haití, a BBC foi coa súa carpa a Haití colaborar nese terremoto, á marxe do goberno do Estado do Reino Unido. Entón, incídese no entorno social, cadro de persoal e medio ambiente. Isto danos a ver que se presta pouca atención a dereitos humanos, sistemas de xestión e proveedores. Estes ámbitos quedan bastante máis relegados. Stakeholders. Isto derívase do anterior. Se levas a cabo unha estrategia coherente da RSC, ten que coincidir os grupos de interese co tipo de accións que desenvolves, non? Neste caso, obviamente, cúmprese, entón é o entorno social, a cidadanía o principal grupo de interese e despois, por outra parte, o cadro de persoal. Neste sentido, pois tamén, isto todo vai en detrimento de outros grupos de interese, que son os proveedores, a dirección, os colaboradores e as comunidades internacionais que teñen menos importancia nas accións. Algún hai, pero non adquiren a relevancia de antes. Con respecto á legislación, como dicíamos antes, non hai ningún país da Unión Europea que obrigue legalmente as corporacións a realizar este tipo de accións, elas as recomendacións dos organismos internacionais. Bueno, sinalo aí algunha lei de tipo máis ben privado, non? Pois a Estrategia Nacional de Responsabilidade Social Corporativa de Alemanha, por exemplo, que únicamente insiste no ámbito privado, como sucede nas outras. En España, cando se iniciou esta investigación, digamos, pois aínda non entrara en marcha esta lei, e veremos agora, como dicía antes, pois aínda non se pode avanzar tampouco ningún resultado porque aínda non pasou este primeiro ano de cortesía, digamos. Despois, outra cuestión que se analizou, que é máis práctica, pero tamén pareceme que ten moita importancia, que é a forma de xestionar a RSC. A responsabilidade social corporativa é algo que debe estar asociado á propia misión e aos propios valores dunha empresa, debe ir paralelo, polo tanto, debese xestionar desde a área de dirección. Imprescindible que haxa unha estrategia global que incida no conxunto da empresa. Isto, ademais, é algo que está recomendado por todos os expertos que foron revisados. Hai que dicir que estas recomendacións son seguidas polas corporacións nos 3 casos. Isto é un feito que sabemos polas propias memorias, que dicen nas propias memorias anuais, e, ademais, esas memorias son publicadas na página web na propia sección da alta dirección. Nunca se chegan a incluir, por exemplo, na sección de marketing, como podería pasar se se asocia a RSC a unha simple campaña de boa imaxe dunha empresa. Quería tamén, non estaba a investigación centrada no caso galego, era a nivel europeo, pero pareceme moi importante velo tamén, como dicía Doris, porque é un pouco máis doméstico e máis próximo, e pareceme importante coñecelo. A CRTVG, segundo nos comentaron desde a dirección, asociou o desenvolvemento da RSC co propio cumprimento de servizo público desde a súa Constitución. Entonces, non comezou a desenvolver accións formalmente entendidas como RSC hasta agora hai pouco, a primeira década do século XXI.
De feito, isto aínda se concretou moito máis o ano pasado, que se adheriron a este pacto global do que falábamos antes, eses 10 puntos. Este ano aínda non estaría obrigada a presentar un informe sobre a aplicación deste pacto global. Sin embargo, entre as súas intencións sí que está a facelo, sería no mes de decembro, aínda que solamente sexa como un mero exercicio de aprendizaxe para saber facelo. A RSC centrase na CRTVG, sobre todo no entorno social, principalmente na promoción da lingua e a cultura no contexto xeográfico. Como no caso anterior, tamén está xestionada dende a área de comunicación, é dicir, desde a propia dirección da empresa. E para ir rematando, como xa me avisan, as futuras vías de investigación deste asunto, desta cuestión, van ir un pouco por comprobar como van empezar a actuar o resto de corporacións da Radio e Televisión Públicas Europeas neste panorama, cales son os seus plans e cales van ser as súas formas de implantación deste concepto. Ademais, tamén sería conveniente irlo analizando un pouquiño coas corporacións privadas para coñecer tamén se hai diferencias ou algún aspecto que sexa similar, non? Saber un pouco por onde van. E tamén, como non podía ser de outra forma, profundizar algo máis no caso galego. E nada máis. Moitas gracias, Tania. Preparando a súa presentación a seguinte ponente, Fátima Fernández, sobre a evolución dos grupos mediáticos europeos en bolsa. Tania, cando falabas de RSC, de reputación, credibilidade, non puden evitar pensar nos membros de algúns consellos de administración de televisións públicas, sobre todo no de relacións cos proveedores, clientes e os stakeholders. Bueno, vendo Fátima Fernández presenta sobre a evolución dos grupos mediáticos europeos en bolsa, da Universidade de Santiago de Compostela, licenciada tamén en comunicación e investigadora tamén vencellada ao profesor Francisco Campos. Adiante. Pois sí. Bueno, pois Se acapara todo. Pois nada, para comezar, é dicir nada, pois para comenzar, realmente, é dicir, as motivacións deste traballo non son, cando menos, non son nada originais. É dicir, é simplemente, pois, analizar o impacto da crise nos grupos mediáticos europeos e principalmente, pois, nos países máis azoutados por esta crise financeira global. Claro, escollimos a evolución da cotización bursátil porque, ao final, pois a bolsa é un barómetro da confianza dos inversores e, sobre todo, da concreción das estrategias que levan os negocios e da concreción da súa xestión, non? Neste sentido, pois, o que queríamos facer, pois iso era cuantificar este impacto da descapitalización provocada pola crise que constatamos que se producía en todos os medios estudados, e tamén, por outra banda, indagar un pouco nos informes de xestión, nos informes de contas, para coñecer as estrategias que se levaron a cabo para afrontar esta crise que, sobre todo, podemos constatar que os pillou un pouco a todos desprevidos, é dicir, ninguén contaba con que o de 2008 e 2009 fose tan en serio, non? Entón, nese sentido, podemos ver, sobre todo, que existe un paralelismo bastante importante, é dicir, no que son os informes de xestión e a propia evolución dos países e dos entornos que os envolvían, non? Ao final, todos acabaron optando polas mesmas, case polas mesmas estrategias, é dicir, aquí cando fale de axustes e recortes ninguén se vai sorprender, realmente é o que impera en todo este tipo de xestión, e, bueno, realmente, pois, acabas vendo que nos medios a día de hoxe, para indagar sobre a actualidade, máis ben hai que meterse nos informes de xestión que nas portadas, non? Entón, claro, partíamos tamén, non comentei, de que
hai unha converxencia entre unha crise estrutural que xa arrastraban dende había unha década máis ou menos que, bueno, ian adiando con isto de que a publicidade ia moi ben, porque cando nos ia moi ben a todos, pois había cartos para todo, había unha renovación necesaria, pero basicamente as estrategias que se pensaron para ir afrontando esa crise estrutural foron a expansión, pero logo descubriron que o crecemento tiña un límite e sobre todo ese financiamento que viña dado pola facilidade de crédito e sobre todo tamén por esta confianza depositada polos inversores, pois tiña un límite. Entón chegaron a endebedarse de tal xeito que cando faltou a demanda, faltou o crédito e caeu a publicidade en picado, pois non puideron afrontar. Entón agora a maior parte, con isto podemos falar de case todos e dos 5 países analizados, que non son quen de afrontar unha crise estrutural na que teñen que realmente invertir en cambiar modelos de xestión cando non hai cartos nin sequera para afrontar o que ata agora teñen feito, non? Como vedes, tamén estudei como fundores entre 2007 e 2011, así puidemos ver sobre todo 2007 como último ano dese inicio eufórico do século e do milenio, que todo parecía que non tiña fin, e logo ata 2011 esa evolución que foi moi parella, como digo, a de todos estes países. Pois iso, baseámonos na cotización bursátil, nos informes de contas e os balances de xestión, e sobre todo nestes 5 países que xa son alcumados como PIGS, aproveitándose desas iniciais tan acaídas, pois un pouco alude tamén a suciedade, a pobreza destas economías que a día de hoxe viven continuamente observadas. En total son 30 grupos mediáticos, é dicir, son a cifra de grupos que atopamos e que fomos seguindo para buscar estas tendencias. E, as principais dificultades do sector que atopamos foi precisamente ese desplome de ingresos pola caída de publicidade e do consumo. De feito, o modelo publicitario está moi en cuestión, é dicir, xa se buscanse novos modelos de financiamento no sentido de que sendo a rede un dos horizontes, parece que a publicidade xa non se debe financiar ou xa non serve para financiar o mesmo que servía nos medios tradicionais. Entón, isto vai parello á crise de demanda, tamén a ese elevado endebedamento das estrategias expansivas das que falábamos antes, e logo, os escasos beneficios que de momento supón a estrategia digital, que é, por outra banda, pola que todos optan, tendo en conta as tendencias. Entón, fixemos un análise en principio cronolóxico, un pouco por anos, e logo dividímolo neses 5 escenarios que analizarei agora de forma global porque o tempo apremia. En primeiro lugar, falamos de 2007, como decía antes, de recollida de beneficios, falase en todos os informes de xestión de estrategias de expansión, cando menos internacional, pero tamén de soportes, converxencia digital. Claro, todo isto a través dun endebedamento que se respaldaba en boa medida no ben que ia a cotización bursátil e no excedente financeiro de bancos e fondos de inversión que proporcionaban unha facilidade para o crédito que realmente facían accesible a expansión para case calquera. Claro, chega en 2007, o primeiro resquicio de crise chega a través da crise das hipotecas subprime, que sendo principalmente no negocio inmobiliario nos Estados Unidos, aínda que afectou directamente aos bancos e o crédito, parece que non acabaron de crer que fose afectar en gran medida ao contexto europeo, que nese momento se sentía bastante reforzado respecto daquela situación, e sobre todo os medios, é dicir, que tampouco o vían como moi cercano. Pero logo xa, onde hai un verdadeiro cambio, é coa caída de Lehman Brothers en setembro de 2008, onde se viu que calquera coloso podía caer. Caído Lehman Brothers, a crise financeira instaurase xa en todos os ámbitos, atravesa todas as latitudes, entón sí que xa se produce moi rapidamente, case sen tempo a adaptarse, unha crise de demanda e unha caída de ingresos que todos coñecemos e coa que todos estamos perfectamente familiarizados. Entón, neste caso, xa nos informes de xestión a finais de ano falase sobre todo de financiar esa débeda na que moitos xa contraeran
primeiro, cando isto non parecía pois tan grave, todos coincidían máis ou menos en presaxiar un 2009 complicado, pero en todo caso ninguén pensaba moito máis alá. De feito, esta prioridade da táctica sobre a estrategia de para o ano pois axustamos un pouco e logo xa virán mellor as cousas foi algo que tamén pudemos constatar na maior parte dos grupos mediáticos, é dicir, víase como un bache nese ascenso cara ao infinito, que realmente